O administrador concursal e os actuais propietarios de Coimba en Vilaxoán teñen unha semana para avanzar nas negociacións e garantir o futuro da factoría. É o ultimátum que lles dan dende a CIGA antes de comezar as movilizacións. Si isto non continúa así, evidentemente nós xa temos que actuar de outra forma e non descartamos ningún tipo de movilizacións si é que estes inversores que apostan polo futuro se lle poñen traba a hora de entrar como inversores. Está nas súas mans de que os traballadores pois sigamos manténdonos cunha paz social ou non. Porque, claro, é duro que os traballadores están esgotando a prestación de desemprego. A empresa está en concurso de acreedores. Actualmente é propiedade de dúas familias. Unha, a que posúe o 75% das accións, aposta pola continuidade da actividade na factoría de Vilaxoán. Que temos o compromiso da familia Rodríguez, que sempre nos dixeron que efectivamente eles apostan por un novo inversor con un proxecto de futuro, que eles non están intentando nin especular coa empresa, ni moito menos, senón que queren que efectivamente o nome de Coimba siga no mercado, que é a marca, e sobre todo o nome da familia que non quede dañado, por así decirlo. As trabas poden vir da outra familia, a socia minoritaria. Nas súas mans está o 25% da empresa e, segundo a CIGA, a día de hoxe non teñen ningún compromiso coa continuidade de Coimba. E xa non podo dicir o mesmo da familia Iglesias, como dixen anteriormente. E menos destas propostas que están traendo, que son meras especulacións para especular para os terrenos, a facer chalecitos aquí, porque eu tamén lle quero mandar unha especie de recado, porque eu penso que vir a veranear os veranos a Vilaxoán significa algo máis, é dicir, que integrarse en Vilaxoán tamén significa apostar polos seus sectores produtivos. En total son 18 os traballadores que sofren esta situación. A metade son fixos discontinuos, os máis afectados por esta incertidume. De aí que dende a CIGA presionen para atopar unha solución definitiva para que Coimba poida manterse en Vilaxoán.